Sí, efectivamente, hoxe estamos aquí, gracias alcalde Armando por recibirnos hoxe nesta parroquia, unha parroquia do rural de Galicia, o rural de Galicia que, como vemos nesta feira, pois é un rural vivo. Isto demostra pois que a xente non só vive no rural, sino que tamén vive do rural. Esta 42 edición da Moesmu pois amosa pois que efectivamente seguimos pois apostando polas tradicións, pola innovación, polo traballo ben feito no rural. E dentro do Partido Popular de Galicia pois tamén queremos poñer en valor a aposta que temos no partido pola xente do rural e polo noso rural. En esta semana que vimos de celebrar o debate do Estado da Autonomía, donde pois o Partido Popular presentou 40 propostas de resolución e chegamos a aprobar 51, algunhas delas negociadas cos grupos da oposición. A verdade é que moitas foron as que destinamos ao rural. Lamentablemente, os grupos da oposición pois non deixaron moito marxen para a negociación, porque, bueno, pois o Bloque Nacionalista Galego son os do non e o Partido Socialista de Galicia son os do non goberno, a diferencia do Partido Popular de Galicia, que somos os da Galicia do sí. Do sí pois a este rural vivo, como decía. Vimos como o Bloque Nacionalista Galego, que di defender o rural, pero moi alonxado das necesidades dos gandeiros e dos produtores, non? Pois abogando pola defensa do lobo, abogando por impedir unha flexibilización da PAC ou mesmo tamén por incrementar a rede Natura. O Partido Socialista, como Goberno de España, destinou 20 millóns de euros ao coche eléctrico cando tiñan que estar destinados a pagar as desfeitas do lobo aos gandeiros. Pois eso é o que a nos preocupa e moito. E, por tanto, no Partido Popular de Galicia estamos pelexando nese ámbito por propostas en positivo como é pois no Tratado de Mercosur, que tamén vimos como hai unha gran oposición. Nós o que estamos loitando é porque se cumpran esas cláusulas de salvagarda para favorecer que toda a produción dos nosos gandeiros pois se vendan nas mesmas condicións que as que podan vir de fora. E, por tanto, seguiremos pelexando por esas cláusulas de salvagarda. Logo hai un tema que tamén nos preocupa e moito, que é a baixada do precio do leite, como está pasando o sector. Nós, no debate do Estado de Autonomía, tamén presentamos medidas nese ámbito, como son a de protexer aos nosos gandeiros e que o custo do leite que se blinde e prorroguen eses contratos, que se fagan as medidas axeitadas para que os gandeiros non perdan capacidade económica. E por suposto que seguiremos pelexando e o presidente Rueda pois está traballando coa industria e tamén foi recentemente a Europa a visitar a Comisión Europea, a pedirlle aos comisarios europeos pois exixencias neste marco das salvagardas, e tamén seguiremos pelexando polo precio do leite e polo sector leiteiro, que é o que máis nos está preocupando neste momento.